Que tal, benvidos, simos continuar hoxe cos nosas entrevistas no Preguntoiro e facer en clave deportiva toca hoxe falar do Santiago Futsal que o Benres pasado non podía acadar esa vitoria no multiusos de Sar fronte ao Prone Lugo era o resultado de empate, pero o máis destacable quizáis desa xornada dese partido foi a reaparición de Lucho, un xogador da canteira e que vos seguro toda a afección estaba desexando volver a ver nas pistas despois dunha longa recuperación dunha lesión e hoxe temolo aquí imos falar con el das súas sensacións Lucho, benvido, moi boas Hola, moi boas Pois pues como dicimos, creo que todo mundo estaba agardando que ti apareceras xa por fin outra vez nunha pista e ti o primeiro, claro. Sí. Como, como foi esa, ese volver a, a, ter contacto non Co, coa pista, cun partido, coa competición, coa afección, con todo o no, final? Sí, bueno, eh, pois pues moi contento por, por aparecer nun derbi con tanta xente, con, con emoción moi boa durante todo o partido. Eh, bueno, as minhas sensacións eh, foron positivas porque non estaba acostumbrado a, a quizá estar tantos meses de baixa. Eh, bueno, creo que as sensacións foron boas, quizá o ao primeiro, os primeiros minutos do partido pois foi máis unha adaptación á pista que, que confianza, non? Eh, seguro, en a segunda parte pois, pois estuve mellor, máis confiado e, e bueno, xogar tamén o meu equipo nos aspectos do xogo. Decías en unha entrevista coa nosa compañera de, do Correo, con, con Maica, que case che daban ganas de, de chorar. Como se, como se aguanta un esa emoción? Sí, bueno, sí que me deron así de vez en cando algunha ganas de chorar porque porque é moito traballo e pensas durante moitos meses todo o que fixeche e, bueno, pensas que tamén valeu a pena esperar tanto tempo para, para intentar gastar con os teus compañeros e, bueno, eso foi unha das, das cousas que casi me fan chorar, pero, bueno, e, sabía que tiña todo o apoio dos meus compañeiros e que aquí todo iba a ir ben. Bueno, porque foron moitos meses dende de marzo do do ano pasado cando te lesionabas, cando rompías o cruzado, polo tanto uns 10 meses e son moitos meses. Como foi o día a día esa recuperación, sobre todo anímicamente, non? Porque supoño que a de vez en cando lle dá un un baixón. Sí, foi complicado, non? Porque tes diferentes momentos, durante vos e malos, non? E Quizá os máis difíciles foron ao principio, non? Que, que era cando non me podía mover da cama e, e bueno, e, aí sí que o pasei bastante mal. E, despois, quizá a recuperación foi a mellor cando empecé a ir á clínica, a toparme con xente ali, falar e olvidar un pouco de, da, da rodella, non? E, a, sin dúda, o mellor de recuperación foi os tres últimos meses que con José Andrés pois, xa, xa había a luz quizá máis cerca, eh, tamén empezaba a entrenar con os compañeros e aí xa se fixo máis, máis viable a, a recuperación. Non sei en quen atopaches máis apoio, bueno, a parte da, da tua familia, dos teus amigos, de, dentro do club, sentíaste arroupado, pois por iso, porque ti non podías participar neses adestramentos, quizáis un se ve un pouco fora do que o grupo, como fixeches para para non quedar fora de alguna maneira, non? Bueno, para seguir pues, adaptado aí. Intentar estar con eles Sempre que pudera, non? Eh, sempre que tuve a recuperación ali en Sar, pois... Pois intentar baixar os entramientos, estar ali con eles, ver os entramientos, eh, falar e adaptarme un pouco á xente nova que non coñecía, non? E uh -huh. eh, bueno, desde o club sempre apoio total. Eh, Ramón, sen dicirme que nunca tuve a prisa, que daba igual tempo que, que fora, que... Que li se iban esperar por mi todo que fora. Eh, Miguel tamén, eh, Santi, va, todo o corpo técnico... E despois o apoio fundamental para min foi Luís o Fisio, que, que foi como psicólogo para min e soubo pois, momentos máis delicados pois, pois verme, ver as cousas de outra maneira, non? E, nada, creo que esa xente toda axudoume, a miña familia, a miña moza, sin dúda, por aguantarme os momentos máis complicados, sin dúda, da recuperación. E nada, moi contento, e moi agradecido a todos, a verdade. Non sei se houve algún momento no que deixeches a ver se se me vai a quedar mal ou se xeón, a perna, co, como está agora, por certo? No ben, ben, agora, sí, agora eh, cada día que, que cada semana que pasa entrenando, pois, pues, pois pues noto melloría, non? E me, creo que se está adaptando agora, porque son agora, eh, co traballo de pista, pois pues, eh, é moito máis duro, e, eh, bueno, necesito ter o seu tempo, pero, pero bueno, sigo sí, tendo así que outro dolor de vez en cando, pero, bueno, estou contento coa evolución que, que vai tendo, de verdade. Digo, porque todos os deportistas que coñezo que sufriron unha lesión grave si sí, sempre están con, ese, con esa incertidume non? de como vai a responder a perna cando xa si me digan estás para xogar, pero logo están as sensacións personais dun, non? Si, sí, as sensacións quizá ao principio non eran moi positivas, non? Porque Porque entonces tes esas sensacións que nunca tubeiche, non? Que a primeira vez que tes un lesión de cruzado, pois pues son sensacións moi moi raras e só os vives tú, non? E eh, bueno, no ese sentido, creo que estou levando bastante ben e tamén e, o doutor me dicen que que non pase nada, que eso é normal, e que e que que siga adiante que a rodilla está fuerte, e que e que se si siga así, pois pues que vou ter unha rodilla nova para moitos anos. Moitas das, dos detalles ou das características que destacan de ti tanto o adestrador, os compañeiros, así cando falan máis cotidianamente, non? Pois din que, que tes unha musculatura que, que te dá moita envexa, non? Que niso eres un portento físico. Así que non sei como esta esa perna se agora aínda hai que fortalecela ben. Bueno, traballei moito durante estes meses para fortalecerla e ora o que máis necesite é traballo de pista, non? Porque fortalecer creo que non poden fortalecer máis, non? E ora necesite a traballo de pista, pois pues, ritmo de partidos e... E a ver, un pouco dela, porque e, levo pensando nela día de meses e xa me quero olvidar un pouco dela e pensar noutras cousas. Bueno, pois imos pensar xa no, no xogo, no, no, no partido. Como decíamos, saías a xa pista e o verdes pasado, recordaches como se, como se xogaba ou senticheste un pouco desubicado? Bueno, ao principio sei sí que me sentía un pouco desubicado porque non me había xogado en 10 meses un partido así oficial nin amistoso e eh, bueno, sei sí que me encontrei un pouco raro pero a medida que foi pasando o partido pois pues, eh, encontrei-me mellor e eh, eh, creo que a adaptación foi boa, verdad? Falabas nos antes de, da sensación que tiveches nese momento no que volves a, a reaparecer, a ter contacto cun un partido oficial e con todo o que iso engloba, pero como te foches para casa despois? Saes xa do, do pabillón, acaba todo e que, que pensas? Bueno, pois, pues, eh, primeiro cansado, porque uh -huh. a levar tanto tempo sin, sin xogar, pois... Pues, pues... bueno, al final acabé bastante agotado, pero ben, eh, contento por, a, por min, por as sensacións, por lo que me dixo a xente, que me via moi ben, que, que dera máis do que, do que teñen pensado. E, eh, bueno, contento, sobre todo por, porque o salir está a mi moza, está super contenta e eh, é que máis me agrada, a verdad. Dicía ou, ou dice no, na xente que, que sigue o fútbol sala que, que podes ser a gran fichaxe deste, deste Santiago Futsal para esta segunda volta. Iso non sei se causa un pouco de, de temor, un pouco de responsabilidade? Eh? Ou ti como te ves nese papel? Non, no, nese sentido non, porque sei que que como non houve unha fichaxe, pues, é, está claro que son unha fichaxe de inverno, non? Non é responsabilidade, só lo, creo que é o apoio do, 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 equipo e do, e do meu técnico Santi, non? Porque porque che que xerían que era o seu fichaje, pois, é, é un agrado, non? Porque saben que vai a ser importante, que vas a en o no que pode durante o que quedou que resta da temporada, non? E hai que dicir, ademais, de, do que o propiamente deportivo de xogar, que poller o brazalete de capitán, supoño que tamén é un plus para ti, non? Si, sí, contento tú por eso, aunque tiña tú unha así algún percance que de poñero na, na, na no brazo que non era. Santa No, eh, eh, bueno, esas cousas eh, suelen pasar cando a un novato, non, pero bueno. Ben, a verdade que as sensacións boas eh, eh, pois pues, eh, no partido pues, A ovación da xente pois, pues, foi o que máis, eh, o que mellor me quedo do partido, non? porque non me esperaba unha ovación como a que me deron, e, eh. É moi contente, verdad, polo Brazalete, por ser a peña en primeira vez que son capitán e eh, nada, espero seguir así, de verdad. Que crees agora que pode facer o o equipo? O xa, ti xa estás aí para para axudar, para aportar todo o que poidas, que esperemos que sexa todo moi bo, pero que crees que podedes facer de aquí cara ao final de da temporada? Bueno, pois pues, o primeiro objetivo, sin dúda, é Conseguir a mellor renta de puntos posible para para que estemos por lo menos cinco ou seis xornadas salvados antes de do previsto non? e logo pois eh, ser ambiciosos eh, somos un equipo xoven e eh, queremos ser ambiciosos e eh, eh, a partir de cumprir o objetivo da permanencia pois intentar eh, chegar o máis arriba posible non mellorar do ano pasado eh. e creo que neso estamos traballando ben fomos un pouco irregulares eh, sin dúda, na primeira volta pero creo que acabamos ben a primeira volta e logo na segunda, pois, quizás nos vienen un pouco máis as vacacións, non? Porque quizá, quizás se foran as vacacións un pouco máis máis longe, un mes máis ou así, igual xa estaríamos en día podíamos decir que estábamos salvados, non? Pero non foi así, e eh, quizás as vacacións non nos sentaran de todo ben, e eh, por eso, ahora máis que nada, necesitamos puntuar. Eh, creo que non vai vivir ben o partido este, este fin de semana para, para intentar conseguir algo positivo, non? Bueno, digas moi alto as vacacións que ao mellor para o ano non hai vacacións. Se a bolas quitan para decir, bueno, xa que vos sentan tan mal. Non, as vacacións eh, foi un tema de coincidencia, non? Eh, mm. Se si eu creo que o equipo si chega a ver dúas ou tres semanas máis de competición, pois pues igual hubiéramos sacado máis puntos, non? Pero creo que as vacacións pois pues, foi un cambio de chip que non nos veo ben, Cortou aí, non? Un si, poco... cortou un pouco a a racha de resultados e a o nivel que estaba o equipo, non? Bueno, e a nivel personal, xa que crees que podes facer ti pro equipo? Cal será a túa aportación? Despois haberá que ir vendo como tamén como te adaptas, como evoluciona esa, ese xionyo, pero ti que, que agardas de ti mesmo? Bueno, pois pues, un pouco, dares un pouco de experiencia dentro da, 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 da pista, non? Eh, sobre todo, aportar moito en defensa, que eu creo que, que, é o que nos está faltando, sobre todo en partidos decisivos que son moi igualados e que os perdemos por, por mínima, non? É, creo que é unha desas cousas. A máis, eu son un xogador que exclusivamente para defender, que me gusta defender e que, e que me gusta axudar os meus compañeros. E, espero axudarles agora nestes, nestes meses que quedan, pois, para para intentar lograr o objetivo da permanencia, que creo que é unha das opcións máis importantes que temos agora. Non sei se xa estaba falado con Santi que ti puideras sair xa uns minutos o Benres. Agora que xa pasou, porque Santi non nos quería tampouco desvelar si si, si as a pista, non sei se xa falara des un entre vos. Si, sí, antes do vídeo da, da medio día, non? E, díxeme que como non xogaba chino, pois pois iba a facer o portero xogador, xa desde ese momento sabía que iba a disputar algo, algún minuto. non? Mm. Díxeme tamén que que fora con confianza, que algún minuto iba a disputar se non fora co portero xogador. Eh, Daí foi cando, cando soupen que, que iba a xogar algúns minutos. Bueno, pero o partido deste res próximo, entón, cales son as, as expectativas? Bueno, eh, creo que as expectativas é eh, pues continuidade ao punto que, que nos costou tanto eh, ganar ya a, a Prone Lugo, non? Mm. eh, e intentar, pois, eh, contra un rival directo, pois, intentar... Eh, sacar tamén algo positivo dali, non? sei a vitoria que máis que nunca fai nos falta, pois, pois mellor, non? Pero creo que o objetivo é darlle continuidade sobre todo ao, resultado positivo que conseguimos o outro día e eh, intentar, pois, eh, alixarnos un pouco máis dos, dun rival directo, non? E, eh, e creo que con, con conseguir algo positivo ali, creo que temos que ir satisfeitos, a verdade. Bueno, pois ali, que non o dixemos, que contra Uruguai e Tenerife, un equipo que tivo problemas e que finalmente se renovou, así que non sei se é un pouco unha incógnita, se é un descoñecido para vos. Sí, para nós sí que é un descoñecido non, porque cambiou casi, todo, casi toda a súa plantilla. Eh, eso quizá é un, unha, un, un, unha, un cuchillo de, de doble, de doble filo, non? Eh, eh, para nós que non conexemos moito a rival, quizá eh, é difícil eh, sabes, enfrentar un equipo con, con tantos xugadores novos, non? Eh, mm. Esperamos, pois, intentar poder conseguir a victoria que tanto nos fai falta e, eh, eh, sobre todo, como dixexe antes, halle continuidade ao punto que conseguimos contra a Ázcar, non? Bueno, viaxarás entón, Será, xa debutaches na casa, <laughs> reapareceches, non sei se toca reaparecer fora da casa. A eso depende sempre do entrenador, non? Ti si estás disponible, non é sí, disposto? Sí, sí, eu sempre disposto, non? Pero sempre depende do entrenador como, como te ve durante as semanas e si, se si estás para xogar, se si estás para... ou para non ir convocado, porque mm. estou unha lista e, e... e, bueno, a ver, e, creo que... que está, teño posibilidades, pero, a ver... É isto <laughs> sempre decido o míster, non? Bueno, o que sí que espera unha viaxe longa, non? Sí, é unha viaxe complicada, non? Pero, como dice Santi, pois pues, eh, todas, todas as inferioridades e eh, todas pues, nos comemos con patatas, non? Así que, pois pues, eh, é un, momento de que temos que, que acostumbrarnos porque tamén os, os, os días non están para, para gastos e eh, o club mira a melloración, non? E, eh, creo que a melloración era esa. E nada, adaptarnos ao que hai. Bueno, Santi, sempre di que as adversidades non poden ser desculpa, non? Ao final, tedes que, que responder como sexa. Sí, <laughs> sí, eso quizá non é desculpa para ali un bo partido, no? Sabemos non? Sabemos o que nos jogamos, é un partido pois, de máis importante da temporada, porque é un rival directo, e eh, intentaremos pois, sacar algo dali positivo. Ti que de fora, polo que le vamos dicindo, este biches moitos meses sendo un espectador, finalmente, do, do que o teu equipo. Como vías toda a situación, toda a evolución dos teus compañeros? Bueno, pasei pues, sí, non bastante mal, a verdad, porque desde fora ves cousas que que che parece todo moito máis fácil, pero ao final non é, non é, tan fácil e é complicado, non? e, e somos un equipo moi novo e cometemos moitos erros, non? É, e, e bueno, sou ver de, de, de fora, é, e, e bueno, e, todo che parece moito máis máis fácil desde fora que desde dentro, non? E, Nada, vinos bastante ben, a verdade. como dixen antes, fomos un equipo moi regular, pero tamén que cada partido que vías vies co equipo crecía, non? eso é o que eu me quedo. E a competición en xeral, que che pareceu? Que che está parecendo? Por supoño que tamén te veches moito tempo para analizar, non sei se se che sorprendeu algún equipo, se como sempre están os, os equipos agardados pois aí mandando. Non, un pouco parecido, si. Sí. Eh, quizá os tres equipos máis fuertes siguen sendo Roman fuerte de de sempre. Uh -huh. Eh, na competición cada ano está máis igualada porque hai equipos que compensanse moito con xogadores bons e eh, ao eh, final compensan toda a liga, non? Eh, creo que a, realidad, a a liga está moi igualada. Eh, e non só nos queda o objetivo de de lograr a permanencia que é o, o, o que nos interesa agora mesmo, non? Ademais, anoche vou a preguntar por máis obxectivos porque é verdade que Santi o adestrador dicíanos un día nunha rolda de prensa que cada vez que se aventuraba a falar de máis ambición de que quizáis podía deschegar a ese oito primeiros postos sempre pasaba algún revés entón, case mellor estar calado, non? E ir pasiño a pasiño Si, sí, eh, no que nos temos que centrar que é a, a permanencia e despois si sí... Se si a logramos dentro de tres ou 4 ou cinco xornadas, pois pues, eh, mirar hacia arriba tampouco está mal, non? É, eh, eh, o objetivo do ano pasado, eh, o posto, pois pues, tampouco estaría mal, a verdad. Bueno, pois pues, imos ir agardando, xa cando se produza, entón si xa falamos claramente de, deses objetivos, pois pues, Lucho, felicitarte por esa volta e desexarche moita sorte, que vaya todo ben, que a perna responda e que saia todo ben no, no equipo. Moitas gracias a vos. Graciñas por vir. E nos deixámolo aquí, volvemos maña con máis entrevistas aquí no Pregunto Iro. por atendernos.